as vacas e ovellas. As vacas teñen 30 hectáreas, 30 e pico hectáreas de pasto, teñen un cierre de 50, e te está dividido en 4 parcelas, nas que na época que non se deixa para facer silo, andan rotando as 4. Suelese cerrar en marzo ou por aí, marzo, abril, depende como veño o ano, para deixar para silo, e o resto van rotando durante o ano. Escollemos rubia daquela porque son as que había na casa, mas é o que solía tal, e deixamos nada, seguir con rubia. Porque o resto non tampouco conocía, non sabías como iban a ser nin como non, e deixamos nada, seguimos con rubia. Hasta nada, hai 2 anos temos problemas con un toro rubio e metemos un toro limusín. Eu aquí estou ben, estou contento, porque, oi, as vacas, eu creo que están tranquilas, están ben, pero claro, o futuro nunca o sabes, porque é o que digo, dache por vir o lobo, que che veña un día, que che mate 2 terneros, que che veña a semana, que che mate tal. Despois, os costes, nós temos aquí terneros, que eu vindín cando empecé no 2010 ou por aí, vendemos algún ternero como os que hai coxe a 600 euros. Hoxe máis de 250 euros, venga, se non hai che quedan. E depois para que che veñan ben. Botamos contas, non daban as contas de bar terneros a pagar o pienso. E decidimos vender todo para a recría, vai todo para Silleda, que haberá 7 ou 8 anos, vai todo para a recría. Familiar, ben, porque eu podo marcar un horario, digo, teño que ir a andar vacas, darlle de comer ou de brozar a tal, pero se non podo ir ás 9, vou ás 10. Salirían ás 10 da noite ao mellor de andar vacas, sí, pero o horario marco eu. Estar nunha empresa, o horario marca a empresa. Veciños somos, creo que 7 ou 8 veciños somos no pueblo, cada vez menos porque a xente é maior. E o que digo eu, vives nunha zona aislada, se tes pequenos unha piscina, unha biblioteca a máis cercana te ilón a hora. O incendio, e foi unha das cousas que parou o lume, senón aquí seguiría, esa zona quedou sin arder porque xusto o lume chegou onde estaba o pasto, onde estaban os pastizales, e foi apagando solo, porque aquí naide veu axudarnos a nada, o incendio chegou e apagouse el solo. E non volveu naide, está todo como estaba.